represión. No queda solución. Absolven los banqueiros, condenan los obreros. Absolven los banqueiros. Que non son ladrón. Son trabajadores. Non son ladrón. Son trabajadores. Non son ladrón. Son trabajadores. Porque non son ladróns, porque son trabajadores, exigimos unha solución a esta situación. Solución a esta situación. Solución a esta situación. A esta situación. Solución a esta situación. Solución a esta situación. Non pode ser. Obreiros na cadea e corruptos. Serafín. Indultosa. Ben, compañeiras e compañeiros, a continuación escoitamos unhas palabras do secretario comarcal de UGT en Vigo. Boas tardes, compañeiros e compañeiras. Queremos agradecervos a vosa participación outro xoves máis ou reunirnos aquí para pedir o indulto de Carlos e Serafín. Como levamos facendo desde fai máis de 4 anos. Esperamos que agora, co actual goberno, se revirtan as políticas antisociais que foron levadas a cabo polo goberno do PP e que afectaron o conxunto da ciudadanía, entre elas os recortes de dereitos sociais, laborais e de liberdade, como é a liberdade de expresión e de manifestación, reprimindo tamén así o dereito á folga. É necesario que cumplan a súa promesa de derogar a súa lei Mordaza e tamén o artículo 315.3 que criminalizan a protesta en xeral e que sexan consecuentes cas manifestacións que fixeron antes de ser goberno e que indulten os sindicalistas que están condenados por defender os dereitos dos traballadores e das traballadoras nas pasadas folgas xerais do ano 2012. Por esta razón, seguimos e seguiremos aquí, loitando a atacar o indulto para Carlos e Serafín. Mirade, non se escoita que se corta a veces. Mirade, sin máis, quedamos emplazados, compañeiras e compañeiros, para o mes de setembro, dado que nestes anos, nestes máis de 4 anos, levamos concentrándonos aquí, este mes de xullo, como foi ata agora, e o mes de agosto paramos. Así que o segundo xoves do mes de setembro estamos emplazados aquí. Esperemos que este goberno o antes posible conceda este indulto máis que xusto para os nosos dous compañeiros, Carlos e Serafín, e para todos, como decía antes, aqueles compañeiros e compañeiras que produto de defender os dereitos xerais da ciudadanía, dos traballadores e das traballadoras, en definitiva dos ciudadanos, son e foron condenados. Polo tanto, pedimos ese indulto para todos e todas, en especial, como ben sabedes, para Carlos e Serafín, que levan condenados desde o ano 2008. Nada máis. Moitas gracias. Carlos, Serafín, indulto xa. Carlos, Serafín, indulto. Mención a indignación que temos todas e todos nós, que teñen as nosas organizacións, comisións, UGT, CIGA, cando vemos que a xustiza pon na rúa, pon en liberdade a unha manada criminal condenada por un delito de violación. Non o imos consentir e por eso mañán quedamos emplazados todas e todos aquí ás 9:30 na farola para concentrarnos en protesta ás 9 da tarde aquí na farola en protesta por esa decisión. A xustiza se fai cómplice deste tipo de crímenes cando concede liberdade a xente sentuza como esta. Quedamos aquí mañán ás 9. De acordo, grazas a todos e a todas. Y adelante.